O concelleiro de Desenvolvemento Sostible reafírmase no seu anuncio do pasado venres. O Ministerio para a Transición Ecolóxica asumirá 7 proxectos en Pontevedra cun investimento aproximado de 25 millóns de euros. Sei que tamén con diálogo co Ministerio seremos quen de sacar adiante todos estes proxectos. Todas estas obras teñen xa anteproxecto elaborado polo Concello desde hai bastante tempo. Os plazos, ademais, requíreno. Son fondos europeos, hai que concretar o horizonte, pero do que se está a falar neste momento é da necesidade de que estean executados, igual que os que xestiona o Concello, no entorno de finais do ano 2025, principios do ano 2026, por tanto non se pode perder o tempo e non estamos falando de promesas, estamos falando de inversións a curto prazo. Os proxectos están incluídos na estrategia Pontevedra Flúe. Son, entre outros, a recuperación da parcela situada diante do pabillón municipal de deportes, a restauración da ribeira dereita do Lerez entre as pontes das Correntes e dos Tirantes, a recuperación da Xunqueira de Alba ou a recuperación do antigo campo de fútbol de Ponte Sampaio. Todo está en dominio público marítimo terrestre, por tanto, todo en terreos que non necesitan autorización de ningún tipo, que non necesitan licencia de ningún tipo, ningún trámite previo, porque son terreos que xa son do Ministerio, nos que o Ministerio vai invertir os seus cartos en restauralos e en cumplir vellas demandas que ten a sociedade pontevedresa desde hai anos, desde hai décadas incluso. Puentes tamén matizou a postura de Costa sobre a construción dun vial en Mollabao que conecte a rúa Rosalía de Castro e a coñecida como autovía de Marín. Asegura que os socialistas están a favor desta intervención. O que reclama Costas é que se xustifique que non existe espazo alternativo para a súa construción, que se realizaría nun terreo de dominio público marítimo terrestre. E nós seremos os primeiros que lle pediremos a Costas que non habendo outra alternativa posible, o vial se trace por aí, e se hai outra alternativa posible, eu digo que se poña aquí día e hora, non temos orzamento, día e hora para celebrar un pleno extraordinario no que se dote de crédito a partida necesaria para redactar un proxecto alternativo, se é que o hai, que eu non o vexo tampouco, pero se o houbera, para que non sirva isto de dilación de ningún tipo, para facer a obra que precisa o barrio de Mollabao, que é obra de reurbanización e de mellora de todo o entorno, non? Segundo o concelleiro, este compromiso é o resultado de case 2 anos de conversas co Ministerio para encaixar os proxectos co cumprimento da Lei de Costas. Ademais, asegurou que os case 25 millóns de euros serán financiados con fondos europeos dentro do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno do Estado.